seguimos adiante. Ahora sí que me escoito mellor. Digo que seguimos adiante neste programa de mércores, nesta mañá, con esa última hora, ese accidente que nos estamos facendo eco dende a redacción desta casa para informarlles de o que acaba de acontecer, grazas aos nosos ointes que nos puxeron en alerta ese accidente con varios coches implicados na AG56, a altura de Santiago. Como sempre, nas redes sociais, escoitando a radio sempre que estemos en directo, na nosa página web, en radiolidersantiago.com. E precisamente en todo este sistema radiofónico de prolongación que temos, pois levamos dende o mes de xaneiro, demos os primeiros pasos nesta nova xestión da radio local en Compostela con pois arroupando unha campaña. Somos medio de comunicación, pero somos comercio. E, polo tanto, sempre algo que veña do comercio sempre llevamos a dar pulo en minutos aquí neste medio de comunicación. E así o vimos facendo dende o mes de xaneiro. Coas primeiras protagonistas da campaña 12 comercios, 12 sensibilidades. E así durante todo o ano ata chegar á última pestaña, ao último mes, e as últimas protagonistas. Bueno, din que as últimas son os primeiros, pois neste caso, Alba Mariño, que é a responsable e xerente de Kenya SCQ aí no mercado de abastos. Boas. Hola, Alba, benvida. Grazas. Eso é ser habitual que nos visite tamén a outra parte, porque isto é un... ten... pois a originalidade de que non se pon o foco nas empresarias nen no comercio, senón que o comercio compostelán quere poñer o foco en entidades, asociacións que fan un traballo moitas veces sombrío, e aí poñemos o foco. Hoxe non van poder estar a las olvidadas. Exacto. Que é isto de a las olvidadas? Fanos unha presentación como se estivera aquí algún representante. Pois a las olvidadas é unha ONG que xurde de Teta e Teta, que bueno, é outra asociación tamén sen ánimo de lucro, que o que fai é poñer en valor o foco na situación das mulleres presas nos distintos cárceres que hai aquí en España. Vale. E o que fai é achegarlles libros adicados que son doados pola xente a eses módulos. Digo módulos porque casi non hai cárceres en España, hai solo 3. Me decías que en todo o conxunto do Estado hai 3 cárceres. Hai 3 cárceres femininas. O resto son módulos en cárceres de homes. Bueno. Entón, bueno, se é unha situación xa complexa, pois xa non dispoñer do mínimo, pois é máis complexo todavía. Entón, a las olvidadas, que o nome creo que xa o di todo, fai unha iniciativa para min fermosísima, que é levar pois un pequeno foco a todas estas mulleres para que poidan pois evadirse ou facer unha primeira achega a lectura, non? Bueno, antes de meternos xa no meollo, Kenya SCQ, imos falar un pouco, porque o foco o poñedes neste tipo de asociacións, pero xa aproveitando a coyuntura, temos que coñecer máis o noso tecido comercial, que é importante. Kenya SCQ, de que vai isto? Pois mira, é unha tendiña pequena, estou no mercado de abastos, vai facer agora xa 13 anos. Bueno. Entón, claro, eu recordo cando empecé aí era como unha tolería, non? O sea, dende o mercado sí que me apoyaron, dende o primeiro momento, pero ali estaban Iago e Marcos no Abastos 2.0 e chao, sabes? Non, aquelo era unha cousa que non había nada. Agora dá gusto pasear por ali e, bueno, pois teño a sorte de ser das primeiras descerebradas que quixo montar ali un negocio pois para revitalizar a zona, non? Bueno, fuches a un pouco que sementou ali que despois a cousa Sí, a cousa foi medrando e, super feliz e orgullosa, non? Perdón, de que medras así. Bueno, por certo, xa que mencionas o mercado de abastos, aperta para o mercado de abastos, total, porque non foron tempos onte se recuperaba un pouco esa certa normalidade nesa carnicería de Chelo Muñico. Bueno, claro, como vistes que isto que é sorprendente nun primeiro termo, pero tráxico por outro, A ver, é un drama. É un drama se mire total, por donde se mire, porque ao final, pois, desgracias pasan en todos os sitios, pero o mercado, ao final, é que somos unha familia, grande pero unha familia, se calquera situación destas é dolorosa, pois, indo a traballar ás 4:30 da mañán,
pois todavía máis. Entón, bueno, pois nada. Pois o noso arimo a todos os que conformades o mercado de abastos, que, como digo, moitas veces o ubicamos en postos, pois eso, principalmente de gastronomía, de produto fresco e demais, pero tamén hai recunchos que dan vida a ese, como pode ser Kenya SCQ, como digo, pioneira a hora de abrir o mercado de abastos a outro tipo de sinerxias. Sí, bueno, eu, pois, por circunstancias eu dedicábame ao urbanismo, a crise, pois, nada que ver, entón, pois, ou marcho daqui ou eu quería quedarme na miña cidade. Para onde exacto. Vamos, ¿no? E eu, pois, veña, vou a montar unha tenda de cousas bonitas. E basicamente esa filosofía. É deseño e complementos, é un pouco... E ilustración, sí, tamén, deseñadores e ilustradores galegos que, bueno, agora xa están moitos consolidados, pero que estaban arrancando, empezando, entón quería dar, pois, un pouco de visibilidade a esta xente. E iso é, pois... 13 anos. 13 anos, toda unha proeza, cuidado. Que ter un comercio vivo. En Santiago, pequeno comercio. A verdade é que, damos as grazas tamén polo voso soporte, porque igual que a radio dicían agora, que as novas tecnoloxías, a radio vais a sobrevivir. Sí, matáronnos moitas veces. Nada, a radio vai a sobrevivir sempre, pero o pequeno comercio non o ten tan fácil. E, bueno, creo que é importante, non, poñernos en valor o pequeno comercio e este tipo de iniciativas que xurden do pequeno comercio, como esta campaña que nos toca, 12 comercios, 12 sensibilidades. Alba, que tiveches que esperar ata o final da campaña. Sí, bueno, fixemos como un acordo ao principio, non? Como un pequeno, bueno, eu quero este mes, este outro, esta asociación. Fostedes escollendo así. Fomos escollendo. A mí me ven marzo. Claro, sí, porque ao final, imagínate, autónomas, pequeno comercio, cara ao público, e cada unha ca súas Decembro non está mal, que así un mes moi comercialmente activo, parece. E aparte, a miña ONG, bueno, a miña que escollín eu, normalmente cando fai a convocatoria, exacto, faise en decembro normalmente. Eso é unha plataforma online que achega os libros, non? Fan a chamada de, pois, mandádenos os libros ata tal data. Vale. A ver, como funciona isto? Claro, porque a las olvidadas, bueno, sigan en redes sociais, así se chaman. A lasolvidadas.org. Efectivamente. Sí. Vamos a ver, como das ti con esta ONG? Bueno, pois como lectora, que me encanta, en redes sociais eu foi gracias a Miki Naranja, un poeta que xa faleceu, e eu seguindo a Miki, pois foi como din con elas, antes de Teta e Teta, xa fai anos. E entón dixen, é que me parece unha fermosura, non? Facer o exercicio de que libro lle adicarías a unha muller que está presa. E non vale pois un libro que teñas por aí casa, valen libros que sexan pois de segunda man, o sea, vale. Pero un libro que a ti te marcou, polo motivo que sexa, porque te fixo rir, porque te axudou nun momento complexo, porque te mudou a vida, polo que sexa. E despois, a adicatoria. A adicatoria vamos a pensar que é a aperta que reciben as presas, as reclusas. Unha adicatoria que non é o gallá che guste, efectivamente. Un pouco máis elaborado. Hai que pensar que son mulleres que están... En forma de abrazo. Claro, que están reclusas, entón esa adicatoria é algo que van a recibir pois, nun momento, nunhas circunstancias terribles. Entón, bueno, pois canto máis extensa ou máis pensada, non super extensa, pero pensada, pois pensa que lle vai a dar un calorciño que non reciben a diario. Pois mira, falamos nestes 11 meses previos de distintas ONGs, de distintas asociacións, de distintas entidades que moitas veces ningunha ten que ver coa outra, que ao final teñen un denominador común, que unha labor que moitas veces fan sustituindo o texido que nos debe velar de sanidade e demais, en este caso, a las olvidadas. A las olvidadas. Claro, que isto é entregar un libro a xente que descoñeces, que non coñeces, e que pode crear un vínculo a través da literatura. A ver, ti non vas a percibir unha resposta, vale, das reclusas, pero é como... Pero intúes tamén, Claro, e elas van a recibir aquí te espero, me refiro. Hai un momento, o sea, non estás soa. Alguén pensou en ti, alguén está... Que importantísimo eso. Home, eu supoño, é que non quero nin imaginar, non? Creo que das peores circunstancias que se poden dar na vida, esta é unha delas, non? Entón son mulleres que, xa che digo, están separadas do seu entorno familiar, casi todas, polo que dicíamos, non en todas as comunidades hai módulos para mulleres. Entón, bueno, pois percibir o cariño de alguén nun momento dramático que te diga, veña, hai segundas oportunidades, ou hai alguén que te quere reconfortar, porque que o millor é unha muller pois estranxeira, que ha sufrido todo tipo de violencias e que non ten nada polo que loitar. Entón, bueno, creo que é importante, non, esa adicatoria.
Esas presas que por diferentes circunstancias pois tiveron esa condea pois de cumprir, non? Sí. Pero que moitas veces te pos a arañar un pouco e onde te atopas situacións de vulnerabilidade... Pois total e absoluta. Mira, casi o 90% das mulleres reclusas no noso estado sufriu violencia machista, de algún modo ou doutro. Entón, estamos falando de entornos pois de violencia familiar, física ou sexual. O sea, nós temos unha idea, non vou dicir romantizada porque non é o caso, pero a idea dunha presa é unha idea cinematográfica, non? A maioría que temos, salvo que teñas algunha coñecida, a idea que nos facemos é pois eso, do que vemos en series, en televisión. Claro. Pero que estamos falando de mulleres pois que por unha situación familiar moi complexa fixo un hurto, tivo que viaxar para facendo pois de mula, acolleron que realmente eso foi para... Moito por drogas, non? Totalmente, claro. Eso, por violencia física é unha minoría, estamos falando mellor dun menos de 2%. Claro. Entón, bueno, pois é importante tamén saber esta realidade, non? De estas mulleres son mulleres que están en circunstancias terribles e que lles leva esa condea a, bueno, pois a estas situacións. E que ademais, cando son xulgadas, esta situación non se ten en conta, me refiro, non se lle reduce unha pena por ser unha muller que está, pois eso, maltratada ou que sufriu unha violencia ou que é unha persona sin ningún tipo de recursos. Na condea, eso non se ten en conta. Entón, pois, dice que é unha muller que pasa a ser víctima a condenada unha vez que entra no cárcere. Que non está, a ver, hai xente de todo tipo, pero bueno, claro. Que quede claro, é importante poñer sabes, que é eso, casi un 90% son mulleres que sufriron algún maltrato machista. Que un dato... eu creo que arrasa, non? Sí. O sea, bueno... Está importante esa reflexión, ¿no? Falando de, pois eso, penso que o nome que ten esta plataforma, que me dís que xurdiu na rede... De Teta y Teta, Teta o sea, Teta y Teta, que é outra sí, plataforma, pois eso, feminista, que... Un spin-off casi de... Exacto, sí, elas foron as que puxeron o foco nesta situación, non? Pois nunha das súas campañas deronse conta desta situación tan inxusta que bueno, pois eso, que se as mulleres pois o temos un pouquiño máis complicado, isto non deixa de ser un reflexo da situación das mulleres pois na cárcere, que estamos olvidadas, según que cousas. Sí, bueno, que é un tema que seguramente no día a día dos medios de comunicación non abordamos, que ven que teña que vir unha comerciante, unha empresaria, unha valente, unha autónoma, pois a dicir, que existe. Isto é o que nos gusta da campaña 12 comercios, 12 sensibilidades, neste caso a las olvidadas. Vamos, un ten un libro, merca un libro... O que ti queiras. Ti a reflexión que fase, acórdome este libro, imagínate, Mafalda, o sea, é que non ten por que ser libros, o sea, a ver, genial se son dos últimos 20 anos, sabes? Capítulo claro, recente, vale. Sí, porque as bibliotecas que hai, vamos a facer así como unha pequena recapitulación, os módulos nos que están as presas son cárceres masculinas, entón a biblioteca, os recursos que hai, bueno, non están moi refrescados, entón, libros feministas non vai haber, libros actuais vai haber moi pouca cousa. Entón, se ti tes un libro que a ti te marcou, que non é un dos grandes clásicos, que quizáis, pois, oye, por sorte, xa o hai, pois, oye, millor, para aumentar esa bibliografía. E un libro que a ti te marcara polo motivo que fora, oye, que te parece divertido, ou que te tivo unha intriga total e absoluta. Non teñen que ser libros tampouco cun... A ver, hai que pensar que moitas das presas é o primeiro achegamento que vai a ter a lectura, porque son... xa falamos eso, pois situacións dramáticas nos que o mellor a lectura non ten moita cabida no día a día desta muller antes de chegar ao cárcere. Entón, eu te recomendo que un libro que a ti, polo motivo que fora agora, na túa infancia, que te removera polo que fora, non? Pois se achega. Unha vez que escolles ese libro, que pode ser un libro se está en boas condicións, pois fenomenal, non tes que mercalo, e despois, eso, unha dedicatoria. Por exemplo, eu teño aquí este libro, que, por certo, veu Fernando Franjo, seu autor, onte para presentalo. Eu elixo este libro. Eu firmo este libro. Adícalo. Adigo. Exacto. Que fago con este libro? Onde o levo, que fago?
Pois mira, o levas a miña tendiña, que está no mercado de abastos, Vale. ou algunha das outras tendas de 12 comercios, 12 sensibilidades, Tamén. que son tamén punto de recollida, Vale. ou algunha das maravillosas e valentes librarías que temos en Compostela. Perfecto. Non en todas, pero temos... Mira, vouche dicir os Sí, puntos por de venta favor. primeiro, vale? Que son Veña, eso. vale. Kenllas SCQ, Centro Deportivo, Papelería Xaquín, Sí. Maravalla, a Tenda de María, Creativas e Jollería José Antonio. Que me soan Eso de todas, que estiveron comercios, por aquí. claro. Pero facilitámoslo máis. Por si non te vai ben o horario da tenda, pois o horario das librarías, que son Vale. Couceiro, en Cervantes, Sí. Lila de Lilith, Lila de Lilith. en Rúa Travesa, Libraría Minúscula, que acaba de abrir en Casa Reais, vale? E temos tamén a Enea, que está tamén na Zona Nova, Librería Enea, e Cronopios. Vale? Esas Vale. librarías tamén son punto de recollida. Vale. Entón ti vas ali e Vale. deixas o libro. Vale, aí finaliza o noso feito. A E vos despois alabo, xa claro, e despois entra eu neste a- paso a recoller Perfecto. os libros ata o día 18. Vale, 18 de decembro. É pouco tempo, pero bueno. O día 18 incluído? O día 18 bueno, incluído. Que non esperen o último día. Exacto, porque o día Vale. 20 marcho a Teixeiro, que é o módulo que eu elexín, exacto, o módulo Nelson Mandela, que aquí en Galicia temos 3, Nelson Mandela, o de Teixeiro, é o que vou ir eu, Vale. a levarlles os libros. Claro, non podemos percibir máis libros máis alá desa data, porque Claro. no cárcere tamén... Cantas reclusas hai nese módulo? Non nos tes facilita, cifra, non, non o tes ese dato, claro, os datos, claro, por parte de penitenciaría, a ver, non hai moitas, pero bueno, é o módulo que escollimos para facerlle E ali a tiras chega. o día O día 20, 20, ali a la aventura, a levarlle os libros e intentar facerlle, pois eso, Vai ser o unha día a día. sorpresa, vai ser un día distinto. Vai ser un día diferente. E despois vai, claro, que a lectura nos mete nunhas historias que nos fai pois, sair. Exacto, é liberadora. É liberadora, O nunca sea, me dito, falando dunha presa e que... Fainos viaxar, se xa no día a día, eu supoño que, bueno, a todos nos pasa, non? Tes un mal día, te metes en cama, Pumba. dis, veña, mañá outro día, e lees unhas páxinas, non? Eu creo que é liberador. Entón, nestas situaciones, pois moito máis, non? O sea, vamos, o sea, é como abrir unha ventá onde non hai ventás, que te aperten, ademais, con esa dedicatoria que sei que van a ler unha e outra vez, porque é como esa mensaxe que recibes, non? De alguén que queres e a relés, Que pois máis é igual. diría isto? Quen será? Como será? Será Efectivamente. loira? Será morena? Será Jo, alto, que baixo? guai, non? E que guai que hai alguén aí pois que confía en darme esperanzas, non? Eso está super guai. Sí. Que Pareceme interes- unha fermosura. Sí, qué interesante, eh? Sí, Que interesante, alégrome. 12 comercios, 12 sensibilidades que non podía acabar de mellor xeito que no mes de decembro, que con esta iniciativa penso que importante e moi humana. E desculpa, que É me moi olvidaba de algo super importante. Máis alá Vamos a tempo, dimo aí. de todos esos puntos de recollía, Sí. o día 16, en Maruxa e Coralia, Vale. imos facer un encontro a 7 da tarde para todas as persoas que queiran vir, teñen que achegar un libro ali a Maruxa e Coralia e ali estaremos pois partillando un pouco sobre a las olvidadas. Vale. E ides ter a grande sorte, se queredes vir, de estar con Lúa Mosquetera, que é poeta e artista maravillosa, e Carlos Roma, tamén autor sí. e presentador, o sea, que son dous amigos maravillosos que van a estar ali pois falando deste tema, léndovos un pouquiño, Que bueno. e falándovos pois eso da importancia que ten a literatura. Carlos que tamén se apunta un bombardeo. Carlos e amor, o sea, tanto Carlos como Lúa son Sí, dúas sí, persoas sí. super xenerosas que cando lle dis, oye, que está isto, din, alá Ahí. vou, sabes? Tendo unhas axendas super apretadas. Sí, en Maruxa Coral o 16. O Sabes, día sabes ahora? 16 a 7, a partir Ah, das 7 da tarde. Sí, entre 7 e 8, pero bueno, a 7. A partir É que das son 7. datas complicadas, entón, Sí, bueno, o sí. Nadal, pero bueno, facede o esforzo e vinde cun libro adicado, por favor. Pois 16. Bueno, todo isto imos resumir en radiolidersantiago.com, tamén queda aquí grabado neste Facebook Live, e agardo que a xente que nos este escoitando agora mesmo teña boa memoria e anote todas estas datas que penso que son fundamentais. Temos que sumarnos ás iniciativas, porque 12 comercios, 12 sensibilidade, elas fan o seu traballo, que é importante, o día a día, o buscar un pulo para vir a falar non tanto do seu comercio, senón de outras entidades, que me parece un xesto de xenerosidade xa importante, aproveitar este tempo de radio que un podería de, mira, que teño isto, que teño isto outro, que teño esta promoción, que tamén é importante, Sí. pero neste caso para falar de a las olvidadas, esas presas, mulleres que bueno,
pues que van recibir un agasallo, penso que bonito, en forma de libro, en forma de literatura, en forma de cultura, en forma de aperta. Sí, sí. Importante. Dixemos todo, Alba? Eu creo que sí, eu creo que se nos quedou. Bueno, nada, agradecervos a vos, que a verdade é que, bueno, pois iso, o pequeno comercio é unha situación complicada que vivimos, pero que a radio, os medios, que estedes aí para apoiarnos é igual de importante como a, pois eso, como a que facemos nós, non? Demostrar que non só somos un negocio, que dicías ao principio, somos un negocio, pero aportamos moito máis á cidade, non? Sen dúbida. Kenya SCQ, ese agasallo en forma de complemento, de ilustración, esa tenda que está aí para facilitarnos o noso día a día, autoagasallarnos. Por suposto. E agora que estamos no Nadal, vou recomendar que se pasen polo mercado de abastos, que tomen unha cañiña ali en algún destes bares, e que visiten a Alba para mercar algo e para deixar o libro. Eso tamén. Desta campaña. O sea, importante. que si matamos tres ou catro paxaros dun tiro. O ben que pasas, esa mañá. Eso mismo. Gracias, Alba, por Mil visitarnos. Mil gracias a ti, de verdad, un placer. Graciña, gracias.